e logo León, e no medio en Braga, que levou a constituir un reino de Asturias, un reino de León e un reino de Portugal en momentos distintos da nosa historia alto medieval, é dicir, entre o século VIII e o século XII, non? Pois entón se constituíron na periferia do que era a Galaecia, que é o nome que lle van a dar os romanos a este triángulo que constitúe o noroeste como entidade, como comunidade histórica, non? Pois o que constituía, digamos, a periferia polo sur e polo leste desa Galaecia constituirán a través dos centros de poder que se crean monárquicos nesos tres lugares, Oviedo, León e Braga, van a constituir tres reinos separados: o de Asturias, que asimilou a Galicia, o de León, que tamén contiña o reino de Galicia, e o de Portugal, que no século XII se escindiu do reino de Galicia e, polo tanto, do reino de León ao que pertencía Galicia. Por lo tanto, estamos falando dunha historia que en todo este tramo, digamos, megalítico e castreso, é común con unha parte de Portugal, con unha parte de Asturias e con unha parte de León. Pero o que explica mellor que nada é, naturalmente, a continuidade de Galicia, que foi, na miña opinión, aos portugueses algunos estarían de acordo, que mellor, digamos, resume hoxendía ese longo camiño que vai dende a época, dende o Neolítico ata a formación da Galicia nacional na época medieval. Por lo tanto, conclusión, que ante o problema do illamento físico de Galicia e do resto da península ibérica, que era naturalmente a súa relación histórica natural, non? Pois entonces o centro de gravedade das relacións exteriores pasa ao mundo marítimo, non? Primeiro ao Atlántico, pero tamén en algún momento, a partir de que os fenicios fundan Cádiz e controlan o tráfico atlántico, a partir do século VIII antes de Cristo, pois tamén co Mediterráneo. Pero ainda así seguiu sendo crucial a relación co Atlántico. Incluso algúns defenden que despois da inclusión de Galicia no Imperio Romano, tan importante foi. Sin a conexión atlántica non se entende o megalitismo en Galicia dos dous primeiros milenios antes de Cristo, nin os principios da cultura castresa, da cultura dos castros. Galicia, é dicir, eu falo, entendedes, o noroeste peninsular constituía, Galicia non existe como tal hasta a que conhecemos hoxe, hasta a época medieval. Na época romana, Galaecia, que é moito máis amplio desde o punto de vista territorial que a Galicia medieval. Pero bueno, ese espacio do noroeste, primeiro das Mámulas e logo castreso, non se entende sin a conexión atlántica, porque o noroeste peninsular, donde logo se constituiría Galicia, ocupaba unha posición estratégica para o control do comercio con Europa, hasta o punto que os investigadores de ese período teñen moi claro, non solamente para o período megalítico, sino tamén para o período castreso, por menos nos comenzos, teñen moi claro que as crisis que detectan de tipo económico, social, demográfico, etc., no noroeste peninsular, é dicir, teñen todas que ver cos problemas coa relación atlántica, non? A última, naturalmente, pois é o colapso do comercio atlántico a partir da incursión
fenicia que sustitúe ao noroeste peninsular no control da vía atlántica de comercio, e entón a partir dese momento se diversifica, se buscan as relacións con o Mediterráneo, pero nese momento xa Galicia veremos como xa en Galicia xa se provocara un desenvolvemento autóctono que non precisaba tanto da relación exterior, aunque sempre foi un estímulo a relación exterior para incluir novedades, etc. Por tanto, os momentos de crisis e reactivación na prehistoria teñen que ver, cando son graves e agudos, teñen que ver cos avatares da relación atlántica. Por lo tanto, estamos falando de un factor moi importante, o factor xeográfico para entender a identidade galega, aunque esa importancia vai sendo menor conforme avance a historia e as comunicacións e a partir do momento, sobre todo, en que Galicia atopa un desenvolvemento propio, con características propias, o que ten lugar durante a época dos castros, na cultura castrosa. Antes decía que veño falando de megalitismo e veño falando de cultura castrexa, vamos decir mellor castrexa. Bueno, na época megalítica aquí coñecemos como a época a cultura das mámoas. As mámoas son estes túmulos, estas montañas artificiais de terra que excavando, pues, debaixo atopamos dólmenes, é dicir, unhas pedras hincadas de determinada maneira, verticais unhas, horizontais outras, e que era unha tumba normalmente de personaxes importantes, etc. E, polo tanto, se trata de unha cultura funeraria que como se trata do resto arqueolóxico máis importante, define o megalitismo non só en Galicia, sino en toda Europa Atlántica. Se chama megalitismo, que se trata de grandes construcións de pedra, generalmente con un obxectivo funerario, pero tamén para outro tipo de obxectivo. A outra manifestación nesa época histórica son os petroglifos ao aire libre, etc., que abundan moito en Galicia, como xa sabemos. Esta cultura megalítica que coñecemos a través dos restos arqueolóxicos se manifesta en Galicia no momento de máis auxe da revolución agrícola neolítica, non? O neolítico empeza, como sabemos, no Oriente Medio, en Egipto, en Mesopotamia, moito antes que aquí en Europa Occidental, etc., e supongo pois unha agricultura desenvolvida, etc., que supera a fase de recolección, etc., desde o punto de vista da economía desas poboacións que deixan de pescar e de recoller froitos a cultivar os terreos. A revolución neolítica pois é o fenómeno máis importante, en fin, da antiguidade europea, e aínda que as súas orixes son mediterráneas. Pois ben, en pleno neolítico, esta cultura que coñecemos polos restos pétreos, que chamamos das mámoas, se manifesta de maneira relativamente parecida no sur de Inglaterra, en Irlanda, en Bretaña e en Galicia. É unha expresión de lo que vimos de falar sobre o condicionamento xeográfico e como a sociedade, a economía e a cultura que se forma no noroeste peninsular está relacionada coa que se forma no resto da fachada atlántica, non? Bueno, aquí xa empezamos a ter unha cultura funeraria específica, peculiar, igual os petroglifos,
que teñen, no caso dos petroglifos, semellanza das illas británicas, pero tamén con aspectos propios. Por exemplo, os elementos xeométricos dos petroglifos son semellantes ao resto de Europa, pero non as formas humanas que polo regular aparecen aquí. Isto está bastante ben estudiado polos colegas que investigan eses períodos. A nós o que nos interesa aquí é destacar o megalitismo en Galicia como unha cultura por un lado autónoma e por outro lado conectada co resto de Europa. Non diría autónoma, non sería neste caso, para os castros sí, pero neste caso non sería aplicable, como unha cultura compartida con o resto da Europa Atlántica, pero con rasgos específicos. Eso sería o máis correcto. Os rasgos específicos que non me para detallar, pero todo isto está justificado pola investigación que eu non, como sabedes, non practico. Estou facendo un resumen porque a miña investigación de base máis ben está situada na época medieval, non xa sabemos. Bueno, aquí temos a primeira sociedade no noroeste peninsular que con certas características propias que se acentúan na fase histórica seguinte coa cultura dos castros a partir do século X antes de Cristo. Bueno, os castros, sabedes, sabemos todos, son poboados fortificados, prerromanos, e se desenvolve na idade de bronce e na idade de ferro, nese espacio que xa coñecemos, desde o río Douro ao río Navia, pasando polos Ancares e polo Courel, e decía xa antes que aquí é onde podemos empezar a falar nun momento dado de un desenvolvemento autónomo de unha cultura galaica que antes non se daba. Sobre este tema hai un debate bastante encendido sobre o celtismo da cultura dos castros, a cultura castresa, non? Pois como toda a investigación que se faga sobre Galicia desde o punto de vista histórico, cultural, etnolóxico, temos que referirnos ao galeguismo histórico, que foron quenes empezaron estes estudios na primeira mitad do século XX. Todo López Cuevillas, nun libro A civilización céltica de Galicia, definiu como céltico toda esa realidade castresa, todos esos restos visibles, como dixen antes, de unha cultura diferente, no noroeste peninsular, no territorio da actual Galicia e nas periferias deste territorio. Despois, nos anos 60-70, xa na Universidade de Santiago de Compostela, pois con Alonso del Real, etc., se entra nunha fase máis positivista que foi productiva, porque permitiu investigar sin criterios previos os castros, e entón se concluiu de que non estaba, por lo menos arqueolóxicamente, demostrado que houbera celtas en Galicia. Eso se volveu a discutir nas décadas seguintes, nos anos 80 e 90, porque se seguiron coas investigacións empíricas por parte de arqueólogos, pero algúns deles excavaban un castro e logo interpretaban e facían pois algo de teoría e de reflexión sobre o seu resultado. E aí é onde saliron dúas cousas, non? Importantes. Se concluíron dúas cousas importantes. Por un lado, a especificidade elevada da cultura castresa respecto ao resto da península, incluso respecto do feito de Europa, do resto de Europa, e por outro lado tamén resurde
o celtismo historiográfico máis ben fora que dentro da universidade, pero apoiado tamén en autores peninsulares, en autores europeos que incluían a Galicia cando estudiaban os celtas nestes períodos históricos, non? Concretamente ahora no período castrense. Entonces, bueno, aí se deu un encendido debate entre neoceltistas e partidarios da cultura castresa sin ninguna connotación étnica específica, non? Moi encendido. De feito, eu agora tuve que volver a releelo para falar aquí neste seminario, e desde fora vese distinto, non? Vese distinto. Eu, a miña conclusión é que compre unha síntese moi clara, porque leendo que din uns e outros acaba un convencido de que ambos teñen unha parte de razón, de que a presencia céltica non se pode negar, por un lado, e por outro lado que o carácter distinto da cultura castresa, que non é homologable exclusivamente á cultura céltica, tampouco se pode negar. Por lo tanto, aí é necesario unha síntesis, e o único de positivo, bueno, que ten este debate é que se trata de justificar con investigacións prácticas, non? Entón, un ve que todos de alguna maneira teñen razón, porque se están basando en datos empíricos concretos, non? Por iso que ahora veremos como se pode chegar a unha síntesis visto un pouco desde fora. Tamén hai que decir que ese debate sobre celtismo ou non celtismo da cultura castresa en Galicia tamén se pode decir que non indica que alguén rexeite a identidade da sociedade galega nese momento, a identidade específica. Ao contrario, digamos que eu creo que en boa medida é un debate interno entre galeguistas, entre nacionalistas, aunque, curiosamente, apoiando a tesis celtistas, interveñen tamén investigadores de fora de Galicia. Pero nos que estudian o período, sobre todo castreño, pero tamén megalítico, ninguén pon en dúbida, dos que investigamos en Galicia, dos que investigan en Galicia, o feito diferencial, sobre todo no período castrezo. Por lo tanto, quer decir que é moi evidente. Outra causa do debate tamén é que os que debaten entre sí se basean en fontes distintas e tamén, como académicos, pertencen a especialidades distintas, porque aí entran colegas que o que se basean son exclusivamente nas fontes arqueolóxicas ou nas fontes narrativas grego-romanas ou na epigrafía, e que se chegan, eso pasa moitas veces na historia, según o tipo de fontes se chega a conclusións distintas. Por eso requiere unha síntesis que, por lo visto, ten que vir de fora, porque non é nada fácil para o que está dentro do debate. Quere decir que hai lingüistas, hai historiadores sociais, hai arqueólogos que están debatindo, por fortuna, e reflexionando sobre ese tema, e o resultado, na medida que se avance e na síntesis, pode e debe ser moi enriquecedor. Por a parte do celtismo, bueno, eu xa dixen que é un paradoxo que, por exemplo, que na historiografía galega non se recoñeza por parte de arqueólogos e algún historiador da antiga, etc. Hoxe en día, cando a historiografía española pois inclúe o noroeste, o norte e o oeste da península no ámbito de influencia céltica, cuxo centro de gravedad están na meseta, é dicir, donde o componente para esa época étnico principal de Castilla la Nueva e Castilla-La Mancha é celta, non? Mentras no Levante, pois a etnia
predominante eran os íberos, por eso se ten chamado de Hispania como Celtiberia nese sentido. Por lo tanto, os celtas estaban na meseta e se di que chegaron a Galicia pola vía da meseta. A outra teoría que chegaron, a súa influencia viu a través da Europa Atlántica. Probablemente habrá que ver en que momento se afirma unha cousa e se afirma outra, probablemente as dúas sean certas. O sea, hai unha influencia céltica, unha presencia céltica en Galicia que en general defenden sobre todo lingüistas e os que traballan con as fontes de historia antiga que falan de Galicia, Estrabón, etc. Esos son os que defenden máis, pero apoyados pola historiografía española e pola historiografía europea, que inclúe Galicia tamén no ámbito de influencia celta, tanto na época megalítica como na época castresa. Non solamente a historiografía anglosasona, sino a francesa. Sobre todo, non me refiro só a historiadores, du Mésil, ¿no? E a teoría dos tres órdenes que está servindo últimamente, en base aos datos empíricos que temos en Galicia das divinidades e do funcionamento da sociedade castreña, está servindo últimamente tamén para demostrar a presencia céltica na Galicia castresa, o cual quer decir que é anterior á época castresa. Por lo tanto, se ve que algún tipo de presuicio hai, ¿no?, por ambas partes, que eso que fai os debates ricos, porque se non se polarizan o debate non chega hasta as súas últimas consecuencias. Por eso digo que os que falan da Galicia céltica pois teñen súa parte de razón, e o justifican os que estudian, os que atoparon nas fontes antigas, na toponimia, nas inscripcións en pedras, pois elementos para estudiar para estudiar a existencia de lingua céltica e de etnia céltica e de cultura céltica